Pois eu, dentro do que considero escritores clásicos, que xa o son, porque o clásico é aquel que perdura, quero iniciar de Blanco Amor o primeiro parágrafo co que nos metemos cando lemos a novela de Morgan. Considero que é unha das novelas máis perfectas, máis redondas que se fixeron na nosa literatura e na literatura universal. Sería, por tanto, o capítulo primeiro. Non, señor, non lle foi així como está nese papel que leron, que os papéis teñen conta do que lle poñen en riba, aunque non foi moito o que entendín. E aquí o señor volía moito a ler, e a máis diso non estamos moi afeitos a ouvir ler en castelán, que aquí non o falamos. E cando un non sexa señorito se bota a falalo, decímoslle que fala castrapo. Pero, con todo, non foi així, anque o diga a Guardia Civil, a tía Esquilacha ou Sulsum Cordia, con permiso da súa cara. Nin do escomenzo das cousas, nin do que veu dempois, nin do remate. Ninguén sabe nada porque ninguén viu nada. Ou se o viron, non repararon que unha cousa é vere e outra